Bueno, estamos aquí con Carlos Vázquez Padín, que es o líder de Comerxencia 21. Bueno, Carlos, quería preguntarte un pouco cales son os vosos objetivos de cara a estes comicios do vindeiro 21 de outubro. Nosos objetivos son seguir espallando a nosa mensaxe, conseguir que a maior cantidad de poboación posible de Galicia coñeza o noso proxecto, é realmente o que nos diferencia, non? Trátase de, falando en termos marketingianos, de seguir regando a marca e de conseguir que ao final toda a ciudadanía nos coñeza, porque só si toda a ciudadanía nos coñece poderá tomar a decisión de votarnos. Que non nos coñece non nos pode votar, e ese realmente neste momento o noso gran problema, que hai moita xente que aínda non nos coñece, non? Por lo tanto, todos os nosos esforzos teñen que ir dirixidos en solventar ese problema, pero sabemos que non é un problema que se poida solventar con unha varita máxica e que hai que traballar a longo plazo a base de moito esforzo e de moito de fomentando a capilaridade, tanto a nivel de redes sociais, en internet, como a nivel do boca a orella. E que estades ofrecendo? Que quero dicir, cales son o enganche electoral para que a xente poda votar a Compromís? Cales os principios que vos moven nestes comicios? Pois realmente a nosa oferta electoral diferenciase con moita calidade do resto das ofertas electorais, non? Os dos ofertas electorais son máis ou menos ofertas estatistas, que confían nun Estado grande, que confían en que o Estado é, digamos, a solución aos nosos problemas, mentras que Converxencia 21 é o contrario, advirte de que o Estado é a causa principal dos nosos problemas, o hiperestado, entendendo como Estado non a Administración Central, senón toda a Administración no seu conxunto, o peso tan elevado que a Administración Pública ten no conxunto do Estado Español, manexando un 56% do PIB, este é a causa fundamental dos nosos problemas. Por tanto, iso xa nos diferencia nitidamente do resto das ofertas disponibles o 21 de outubro, non? Por tanto, é moi sinxelo a nosa dificultade de chegar a xente, pero a quen chegamos é moi sinxelo facerlle ver o que nos representamos. Nos non dicimos, o resto dos partidos se dedican a discutir quen xestionaría mellor, e despois, cando chegan ao poder, todos xestionan igualmente mal. Nos non dicimos que xestionaríamos mellor o IGAP, cando se comprobou que o PP e o BNG usaron o IGAP para favorecer intereses de persoas e de grupos afins. Nos o que dicimos é que hai que suprimir o IGAP. Por tanto, podemos garantir que o IGAP non será fonte de ningún problema máis. Por tanto, a nosa diferencia está moi clara. Non, digo, unha dos vosos principios é ser liberais e galeguistas, se afirmades. Sí, por suposto, somos un Digo, partido. curiosamente, estes principios tamén os defende o propio Partido Popular. Queredes, digamos, pescar votos dentro do Partido Popular? Por suposto que queremos pescar votos do Partido Popular e de todos os demais. É dicir, nos lanzamos a nosa mensaxe, digamos que non é unha cuestión de vou pescar ali, vou pescar alá. Non somos xente que está en política porque defendemos unha serie de principios, e se eses principios lle convencen ao electorado do Partido Popular, e desde logo, se hai unha parte do electorado popular que ten unha sensibilidade liberal, sin ninguna dúbida, pois os nosos principios e o noso discurso lle resultará tremendamente atractivo, non? E desde logo é incomprensible que un liberal nestas circunstancias poida seguir votando a un partido que sube absolutamente todos os impostos habidos e por haber, que inventa novos impostos e que incluso, bueno, a última é unha especie de taxa de Tobin, digamos, cumplindo o programa de ataque, non? Da extrema esquerda antiglobalización. Realmente a política fiscal do Partido Popular en outras áreas é unha política rotundamente antiliberal. Esperamos, por tanto, que os liberais que no seu día apoiaron o PP nesta ocasión apoien a Converxencia 21. E que me dís tamén de outras formacións que se din liberais, son, no caso galeguistas, como son o CDL, que tamén se presentan nestes comicios, e o propio Compromiso por Galicia? Compromiso por Galicia, como se preocupa o seu líder, Xoán Bascos, de reiterar constantemente un partido de esquerdas, non? Incluso, preguntaban unha vez se Terra Galega non era moi de centro, Terra Galega, admitir que Terra Galega é de centro, admitir pulpo como animal de compañía. Terra Galega apoiou a folga xeral e a xente de Terra Galega procede de Esquerda Galega. Compromiso un partido de centro esquerda, un partido socialdemócrata, non ten nada de malo, pero nin eles pretenden definirse como un partido liberal, nin ninguén cree que sexa un partido liberal. Entón, cosas porque é unha escisión do BNG nun 90% da súa militancia. En todo caso falas de que, bueno, de que un partido de centro esquerda, sin embargo, un dos seus candidatos por Pontevedra precisamente procede do propio Partido Popular. Bueno, se refírese ao señor Cuíña, pois o señor Cuíña identifícase como socialdemócrata, non? E o seu discurso é un discurso tamén de centro esquerda. Un discurso
discurso antiliberal, igualmente, ¿no? Es decir, no en todo el mundo. Es decir, admitir que el PP es un partido liberal es otra vez admitir pulpo como animal de compañía. Puede haber alguna minoría muy exigua dentro del Partido Popular que se sea liberal. Y desde luego el sector ao que pertencía o señor Cubiña, en absoluto podemos identificarlo como liberal. E non hai ningún conflito neste sentido, porque nin eles en ningún momento pretenden definirse como liberais, non? É un partido que dice, bueno, a mí recordo moito o UPyD, non? Porque ten dos cousas en común. É un partido socialdemócrata que di que é transversal, e despois ambos son nacionalistas, un galego e outro español. En todo caso, non teme ser fagocitado nas eleccións por os resultados de Compromiso? Ou que por Compromiso se poda, digamos, pescar en certo votantes que en algún momento votou por vos? Home, se había algún votante que estaba cabreado co Bloc e era de esquerdas e que en un momento non sabía onde estar, pues, efectivamente podría recalar en Compromiso, non? Pero digamos que ese era un problema dese votante, non era un problema de Convergencia 21, non? E, por tanto, o noso discurso está moi focalizado no liberalismo e os nosos puntos de contacto non son precisamente con ese partido ou non son máis con ese partido que con outros partidos, como podría ser o Partido Popular ou calquera outro. En todo caso, cree que alguna, hai posibilidades no futuro, mellor unha converxencia con determinadas formacións de corte nacionalista, neste caso, pues, o propio Compromiso por Galicia, non? Compromiso por Galicia, o que fixo foi activamente tratar de reventar o foro polo galismo de centro, como así reconheceu o señor Cuña en determinadas ocasións, chamando por teléfono a algúns dos integrantes dese foro, non? Por tanto, este partido que quiso foi... Compromiso por Galicia é un proxecto de notables, un proxecto antidemocrático, en que non tiveron o seu primeiro congreso, e un proxecto totalmente vertical, non? En que eles pretenden vender o contrario, non? E depois o proxecto que en absoluto é resignacionista, non? É dicir, o señor Cuíña, o señor Vascuas estivo no bipartito. O señor Cuíña acaba de sair a colación á prensa que unha das súas empresas recibirá un subsidio de 2 millóns de euros do IGAP. Non ten nada de malo no sentido de que o problema non está no IGAP, non está no señor Cuíña, pero claro, cando unha persoa da posición do señor Cuíña se identifica como socialdemócrata, hai que preguntarse exactamente por que as persoas les interesa que haxe un Estado grande e un Estado que reparte moitas prebendas. E que digamos, bueno, estaba falando ahora do foro galista de centro, e dicir, por que crees que gran parte destes partidos acabaron en Compromiso e non en Convergencia? Acabaron en Compromiso porque non tiña unha definición ideolóxica moi clara. O galismo de centro nos últimos 30 anos se caracteriza precisamente por esa falta de definición ideolóxica. E son, ao final, xente, quizá ideolóxicamente, dos poucos principios que teñen, non? E dos poucos principios, tanto desde o punto de vista ideolóxico como desde o punto de vista organizativo, son organizacións máis escoradas cara a socialdemocracia e interpretaron, en un momento determinado, que o Compromiso podía ser, a curto plazo, un proxecto con máis posibilidades, non? Entón, dicíamos que un movimento curtopracista, un movimento clásico, un movimento de atallo do galeguismo de centro, que, sin dúbida, levará a un novo fracaso. Mire, digo, nos estamos referindo moito a Compromiso. Sí, sí, efectivamente. No, quería dicirlle, antes lle preguntei se creía que podía pescar votantes dentro do que era o Partido Popular. Non aspira, Convergencia, a tamén coller votantes que probablemente poidan ir a Compromiso? É que iso de coller votantes, para mí, responde a unha mentalidade caciquil. Nós temos o noso discurso, é un discurso liberal, nítido, moi claro, que todo o mundo que coñece o discurso da Conversación 21 pode lle gustar ou non gustar, pero sabe perfectamente de que vamos, e sabe perfectamente que nos diferenciamos con nitidez absoluta dos proxectos estatistas. Tería moita máis dificultade en diferenciarse Compromiso do BNG, ou Compromiso do PP, ou PP do PSOE, non? Vimos outro día o debate entre Pachi e Feijó, e realmente non hai ideas diferenciadas en absoluto entre eles, simplemente hai un "e tú más", "e tú menos", é dicir, non hai proxectos distintos, non hai ideas distintas. E Convergencia 21 sí que ten ideas distintas, e sí que representa o proxecto do liberalismo europeo e do liberalismo anglosaxón en Galicia, por lo tanto, representa realmente a homologación política de Galicia cos países máis avanzados. Bueno, e finalmente, cales son as expectativas que tes postan nestes comicios? Pois, insisto, dicir, nós nunca pensamos de forma cortoplacista e o que facemos é marcar os objetivos en clave de divulgación da nosa mensaxe e en clave de aumento da notoriedade. É dicir, se
Si ao acabar as eleccións nos coñece máis persoas das que nos coñecían, o objetivo está absolutamente cumprido e non temos ninguna dúbida de que o estamos conseguindo. E ademais temos moi boas vibracións na campaña, porque é certo que nas xerais o feito de ter que recoller os avais foi un esforzo moi grande e realmente fixemos unha campaña de baixa intensidade, porque realmente tanto desde o punto de vista económico como desde o punto de vista da xente pois estaba cansada. Ahora mismo pois a xente está moi motivada, está traballando a tope e hai moi boas vibracións e expectativas razoablemente positivas. Bueno.